Hola, buenos días. Pedro Barreiros, de La Voz de Galicia. Preguntarte, bueno, ¿cómo tienes a la gente? ¿Cómo está la plantilla y concretamente el caso de Jeremai? Está, sí, hola. Bueno, bons días. Pois a plantilla, as baixas un pouco son as que case as que eran a semana pasada, con Chimo, con Barcia, con Mella, con Juan Gauto, non sei se me olvido de algún, José Ángel, bueno, que estamos cuidando e tamén tampouco está adestrando para cuidar os seus problemas, e depois, bueno, Jeremai, que tampouco entrou durante a semana, bueno, queremos que hoxe sí que vai a poder adestrar, para ver a ver como está para mañán, e depois algún xogador máis que ten algunha molestia, bueno, iremos vendo, pero bueno, creo que os demais estarán todos disponibles para mañán. Como afrontades o partido? Imagino que con gañas de volver a gañar por tanta ventaxa como outro día, non? Contra o Albacete, non? Repetir un pouquiño ese partido. Bueno, sobre todo facer un bo partido, non? Creo que despois dese mal sabor de boca que nos deixou o partido de Gijón outro día, pois creo que sí que, bueno, pois na plantilla hai ganas de volver a Riazor, de facer un bo partido. Non penso tanto no marcador en sí, sobre todo con respecto ao que dicías da semana anterior, de hai 15 días, sino sobre todo facer un bo partido contra un gran equipo, non? E aparte un equipo que se está xogando as súas opcións de meterse no playoff de ascenso, que cambia de adestrador, que vai a vir con, sobre todo, con moitísima activación por ese cambio de adestrador, con, bueno, pues, todos conocemos a Pacheta, que é un grandísimo adestrador e que ademais ten unha capacidade bueno, pues, para motivar o grupo de cara a estos partidos, que bueno, que como creo que son argumentos suficientes para que o partido sea para nós, bueno, pois unha opción importante de dar unha boa imaxe, de intentar facer un moi bo partido diante da nosa xente, ademais no Día das Peñas, que sabemos que sempre é importante pola cantidad de xente tamén que se vai acercar, e daquela, bueno, pois queremos que o partido ideal para facer un bo partido e para deixar ese un bo sabor de boca como hai 15 días, non? Falabas agora da motivación que imprimen Pacheta aos seus equipos. Como estás a facelo ti no Deportivo? Cale nestas últimos xornadas de Liga a mensaxe que lle estás mandando aos xogadores para seguirlo dando todo? Bueno, a verdad que todos somos profesionales, sabemos que independentemente dos obxectivos grupales en canto a obxectivos clasificatorios, pois sempre hai pois a capacidade que temos para competir, non? Dixen a semana pasada que eu non entendo o fútbol sin competir, seguimos exixindo aos xogadores o máximo en cada día, en cada adestramento, de cara ao partido exactamente igual. Ademais, creo que en Riazor é suficiente motivación para todos para dar o mellor de cada un, e que ademais unha das cousas que lle estamos transmitindo, al final a competición non é só competir contra o rival, sino competir contra nós mismos sacar a mellor versión, non, de cada un, que é iso que pedimos, non, que cada un saque a súa mellor versión, para todos os partidos que quedan van a ser importantes, e ao final, bueno, pues somos competitivos sempre, queremos seguir sendo, non? Más preguntas, si hay alguna más. Sí. ¿Qué tal, Óscar? Pepe Torrente para la cadena COPE. En el caso de Jeremai, teniendo en cuenta que el equipo deportivamente, ya sé que siempre hay objetivos, pero digamos que clasificatoriamente no hay tanta urgencia, no sé si un poco la idea es no forzar en absoluto. O sea, en caso de que pueda jugar, evidentemente jugar, pero si no, guardarlo al canario. Sí, evidentemente, na toma de decisión dos minutos que poida ter ou de se está disponible ou non, pois evidentemente si é certo que pode pesar esa situación, non vamos a ter ningún risco con el, nin con ningún outro xogador, en canto a que se non está disponible para sair de inicio ou non está disponible para xogar, pois non o facerá, pero perdón, pero
creemos que, bueno, que está recuperado. Outro día non houve unha lesión en sí, sino unha molestia, unha sobrecarga. Bueno, creemos que pode estar, pero bueno, pero é certo, non é o momento de o mellor, pois na toma de decisión no último momento, pois sí que pesará evidentemente bueno, pois esa ecuación risco-beneficio, non? Todas las semanas te preguntamos por tu futuro, pero esta semana ha sido tu noticia, porque el propio director general, creo que fue en la Voz de Galicia además, hablaba de que sí se está hablando ya contigo, en este caso Soriano, de cosas de futuro, no de cosas de contrato. Pues no sé hasta dónde puedas desvelar, un poco cuál es el feeling que tú tienes, si crees que la cosa avanza bien, qué se está un poco hablando en líneas generales, hasta donde se pueda contar un poco esas conversaciones que, insisto, las ha desvelado el propio director general, que no he sido yo. Realmente a comunicación ca dirección deportiva non agora, sino foi sempre, non direi que diaria, pero prácticamente, non? Traballamos todo o día aquí en Abegondo e sempre temos comunicación e sempre falamos bueno, pues en base a futuro en algunhas cousas, para saber puntos de vista, e hasta aí é o que podo contar, non? Desas conversacións de cara a futuro, non? Non hai máis. Pero de cara a seguir el banquillo, no sé un pouco cuál es tu percepción. Bueno, pouco importa a miña percepción, é dicir, non é algo significativo. A ver, eu estou, creo que semana tras semana eu estou tranquilo, eu sei que hai que ir, bueno, pues, respetando os plazos que se vayan marcando respecto á toma de decisión, e non hai máis cera que arde en ese aspecto, non? É dicir, eu estou tranquilo, creo que centrado, porque creo que a miña función, non, no que me toca, que como decía Pedro ahora, pois tratar de seguir sacando o mellor do equipo para estos partidos, bueno, pois é o que me centra ahora, e o resto, pois bueno, pouco a pouco se irá desenvolvendo a situación, non? Y luego una duda, porque a ti siempre te ha gustado entrenar, siempre has entrenado, o sea, te gusta, ¿no? La figura del entrenador, ¿no? No sé, pero también eres un hombre de club a la vez, o sea, digamos que es un poco la doble vertiente. No sé si una vez llegado al máximo de donde se puede llegar dentro del club, porque ya eres entrenador del primer equipo, o sea, no hay nada más para arriba, no sé si te planteas otra ocupación dentro del club, o es entrenar al primer equipo, o evidentemente habría que poner fin a tu etapa. No sé si, pues eso, te planteas en otras posibilidades, o a ti te gusta entrenar, tú lo que quieres entrenar y es entrenar o no entrenar. Es que es una duda que me surgió esta semana y digo, te la tengo que preguntar. Aí estaríamos falando de hipótesis, non? De hipótesis posibles, de aquí ou de alá. Realmente o importante aquí, bueno, para min é importante como acabamos esta tempada, e a partir de aí todo o que poida surgir en canto a podría ser que aquí ou alá, pois son hipótesis que si se diran no seu momento, pois se pensaría. Eu a verdade nunca pensei hasta ahora nesa situación, a verdade. ¿Más? Enciende. Hola, Óscar. Está apagado. Sí, tienes que poner. Aguántame un poquito. Hola, Óscar. No más. Hola, Óscar. Dani Melenda para La Opinión. Quería preguntarte un poco por Charlie Patiño. No sé si en estos últimos partidos de Liga podrá tener un poco más de protagonismo ahora que no ha tenido mucho en esta temporada. Sí, creo que xa falei outro día un pouco de Charlie. A situación de Charlie, como de moitos outros xogadores xóvenes, vai un pouco máis alá do tema puramente futbolístico, non? Charlie é un xogador con moitísima calidade individual, un xogador que ten unha proyección importante, pero que, bueno, pois que a súa situación pois se encontrou digamos cun entorno diferente, nunha liga diferente, nun fútbol diferente, con un rol no equipo pois diferente. Evidentemente eso para un xogador tan novo pois bueno, pois lle costa adaptarse a toda esa situación. Eso vai facendo
teña menos protagonismo, co cual que non xogue, non teña confianza suficiente, despois, bueno, pois iso é algo que moitas veces non pensamos dos xogadores xóvenes e que neste caso pois vai facendo unha situación donde non é fácil que alcance o seu mellor rendimiento. Nós o vemos todas as semanas, sabemos que vai millorando, que se vai estabilizando no seu rol no equipo, é posible, non, que sea un bon momento para ver a súa calidade, a súa capacidade, na que todos temos claro da capacidade e a calidade que ten, simplemente fai falta esa volta de tuerca para que sea capaz de a tranquilidade, de mostrar a súa mellor versión, a que lle fixo pois chegar ata aquí, non? Venga, uno más, la última ahí. Sí, preguntarte por Iago, que el otro día fue titular y en una situación un poquito, bueno, pues falta José Ángel, ¿no? Comentábamos antes y ahora pues la posibilidad de que esté jugando. ¿Qué le aporta él al equipo y qué diferencias aprecias respecto a lo que ofrecía José Ángel? Denis é un xogador moi diferente a José Ángel, incluso na súa posición, non? José Ángel é un xogador que dá equilibrio ao equipo na súa fase de inicio, Denis é un xogador que máis 8 ou 10, non? É dicir, un xogador que xoga como segundo medio centro, non é un xogador eminentemente defensivo, si é traballador, pero non é eminentemente defensivo, ten a capacidade de xogar pois un pouco máis arriba, non? Entre esa posición do medio campo e a media punta. É un xogador que nos aporta en rupturas, como a situación que deu lugar ao gol en Santander, e outro día en Gijón, pois notábamos que nos parecía que esa capacidade para ter o balón por dentro con Denis, con Mario, con Villares facendo un pouco máis de equilibrio, pois nos podía posicionar en campo contrario a partir de atacar. Creo que eso nos fixo perder equilibrio, que nos fixo perder posibilidades na transición, creo que foi unha situación máis de plan de partido que dos propios nomes propios dos futbolistas, non? Pretendíamos unha cousa que non nos saliu, pois tuvemos que cambiar a mitad do partido, pero creo que Denis nos aporta sobre todo esa chegada desde segunda liña, esas rupturas de segunda liña e calidade para o pase no último tercio, máis que a opción de que sea un sustituto natural de José Ángel, non? Venga, la última. Porque mañana es un día especial, que aparte tú acabas de inaugurar tu propia peña, mañana es el Día de las Peñas, con lo cual, bueno, se espera un buen ambiente en Riazor, ya desde la previa, desde las 12, 1 de la tarde. No sé si es otro pequeño motivo de motivación, ¿no? El hecho de que sea un día especial, porque es el único día al año, porque el día que se dedica un poco a la gente de las peñas, y no sé si eso también vale como un poco de motivación extra de cara al partido, porque seguro que Riazor siempre tiene un buen ambiente, pero seguro que mañana es un poco más especial. Iba a decir, creo que o protagonismo non só das peñas, senón das peñas, pero en xeral dos nosos aficionados, da nosa xente, creo que o seu protagonismo é capital sempre en cada partido, non só o día das peñas, non? Creo que neste club a participación e a aportación da nosa xente cada vez que xogamos en Riazor pois é sempre máxima, non? Quizá mañán pois un pouco máis por ser o Día das Peñas, porque, pois si tamén todos temos na cabeza que vamos a celebrar de alguna maneira ese 25 aniversario da consecución do título de Liga, e creo que todo eso está na cabeza de todos, pero sobre todo para o equipo, xogar en Riazor sempre é unha motivación especial. De feito, falámoslo moitas veces no staff, falámoslo moitas veces antes de dirixirnos ao propio futbolista, donde sabemos que todos están desexando chegar a Riazor e sobre todo ter esas boas sensacións que non sempre tuvemos, non? Creo que é un bon momento para refrendar pois con 2 bons partidos seguidos na casa e que a nosa xente disfrute, que creo que o ten merecido, e repito, creo que mañán é un día especial por ser o Día das Peñas, pero creo que para nós, a nosa xente sempre fai de Riazor un día especial, non? Me la pusiste votando. ¿Cómo recuerdas tú ese día, el 19 de mayo del 2000? Porque tú eres deportivista y seguro que tienes el recuerdo, vamos. Creo que non hai un só deportivista que non teño recordo de que facía, onde estaba naquel momento. Eu estaba no estadio, viñamos de engalanar ao noso local que tiñamos na peña que tiñamos en Betanzos naquel momento.
recordo de vir a Coruña con un amigo deportivista e outro que non era deportivista, pero que o meu amigo decía: non me podo creer que esteamos indo a Riazor para ser campeóns de Liga, e me quedou aquela frase sempre pois era verdad, non? E despois, sobre todo, recordo a celebración non dese día, sino creo que non sei se houve celebración de título máis longa que esa, porque polo menos na Coruña, particularmente en Betanzos, o título de Liga se celebrou todos os fines de semana ata que empezou a Liga seguinte, co cual foi algo que non se nos borra facilmente, non? Que nos fixo eternos o club, non? Vale. Bien, gracias.